da área de Jorge Duarte, de concesión de licencias, no? O punto 2 é unha concesión de licencias para a restauración da cuberta do templo da nave principal e cruceiro da Catedral da Praza do Obradoiro. Hai, en ese mesmo punto, unha denegación de licencia para intervención na cuberta que é secundaria a unha información da Subdirección Xeral de Patrimonio da Xunta, porque se obriga a recalcular unha serie de cifras para poder concedela. Logo hai unha concesión de licencias para implantar unha unidade de suministro desatendida para a distribución minorista de combustible na Rúa de Amio, o que se coñece como un posto para gasolina. As cuestións técnicas son moi interesantes. Logo temos tamén unha licencia para as obras para a adecuación estrutural do palco do Auditorio do Monte do Gozo, a petición da Xunta, a petición de turismo da Xunta. Faise tamén por informe do Director Xeral de Patrimonio, por ser zona afectado de camiño, unha denegación de licencia para unhas obras de reforma dun inmoble situado na Rúa do Mesanto, número 36. Hai unha transmisión de licencia de taxis e hoxe o punto número 7, a aprobación provisional, a modificación puntual do plan especial para orientarnos na tramitación. Sabedes que estase traballando no plan de xestión, pero si fixo unha aprobación inicial en decembro do 2016. Esta é unha aprobación provisional, ora ten que ir a informe da Xunta, que ten un período de 2 meses para contestar, e a idea é, antes de rematar o ano, poder aprobar definitivamente o que é a modificación do plan especial e o seu plan de xestión. Forma parte da tramitacións administrativas regulares. Logo hai unha orden de continuidade de prestación dos servicios derivados dos contratos dos expedientes sancionadores en materias de tráfico, que, como sabedes, están en licitación en estos momentos, e hai, dentro do punto 972, toda a aprobación de plusvalías e sanciones fiscales que figuran nas nosas ordenanzas municipais. O punto 73 e 74 son unhas notificaciones a unha empresa que suministrou vehículos ao Concello a través da fórmula de renting, solicitándolle unha serie de cantidades polos kilómetros non consumidos nos contratos do renting de vehículos municipais. Hai tamén unha solicitud de devolución de fianza por un servicio de mantemento e conservación de campos de fútbol municipais. Dase conta da asinatura dun convenio de colaboración entre a Cidade da Cultura e a Concellaría de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turístico, que non supón máis alá que, de alguma maneira, unha cesión do espazo da Cidade da Cultura para celebrar determinados eventos que se ven celebrando estes últimos anos, como pode ser o Maker Fair e outro tipo de eventos organizados polo Concello e que teñen acubillo na Cidade da Cultura, e que todo isto regúlase a través deste convenio, que xa non é a primeira vez que acontece. Hai tamén dacións de contas, de xustificacións de subvencións no que ten que ver o Departamento de Educación, e o punto 79 é a adxudicación xa do contrato de obras de rexeneración dun proxecto que é o do pavimento de calzada do Eixo das rúas Ponte Marzán, Sandino, Cruceiro do Sar, con un tipo de 356.000 euros, e agora pasará todo o procedimento de asignatura de contrato e inicios de procedementos administrativos para executar as obras. Inés mira o período que me preguntará María de execución das mesmas e os meses, porque non os teño aquí anotado e me acabo de acordar que na anterior xunta de goberno me preguntou sobre unha hora, e como na adxudicación non vai, pois é o tempo de execución que figura na adxudicación, que saliu ao final adxudicada por este tipo. Hai tamén unha proposta da área de NOA presentando a xustificación da aportación que fai o Concello con ese convenio de colaboración que hai ca Fundación Refugio de Animais do ano 2017, unha aportación que o Concello fai á Fundación de 200.000 euros en a xustificación.
hai unha proposta da alcaldía relativa a nomear un representantes do Concello para asistir a reunións que se están a celebrar do protocolo de intencións para a colaboración entre os concellos de Muros, Outes, Noia, Porto Son, Lusame, Rois, Brión, Ames e Santiago para a promoción conxunto do Camiño de Santiago pola ría de Muros a Noia, e designase igual que no Camiño Inglés a Jorge Duarte e o director de área Ignacio Cerrada, que a anterior responsabilidades na Xunta tiña a responsabilidade un pouco da cuestión dos camiños tamén a nivel autonómico. E logo, dentro das relacións de urxencias, hai a aprobación do expediente de programación das festas da Ascensión, que, se non me equivoco, xa presentou Branca Novoneira. Hai tamén a prórroga de contrato de prestación do servicio de conserxería e limpeza das instalacións deportivas municipais e unha zona de rexeitamento dun proceso de expropiación no polígono industrial da cidade, que, según me pudo explicar, é unha expropiación que iniciou un particular a iniciativa propia, ofertando o proceso de expropiación por unha cantidade que os servicios técnicos consideran que non é axeitada, é unha zona verde no polígono do Tambre. E logo, un punto que non é menor, dase conta dunha resolución de cese da interventora municipal titular a petición da mesma, a petición da interventora. Nesta semana, a interventora municipal, sabedes que hai dous cargos de responsabilidade na área económica, interventora e viceinterventora, presentou un escrito por rexistro municipal solicitando unha reubicación por cuestións de cargas familiares e cuestións persoais dentro da estructura municipal, dado a elevada carga de traballo en área económica, e, polo tanto, o que hoxe se fai en Xunta de Goberno, despois de ter emitido un decreto, aceptar as razóns da interventora, que figuran no escrito, que é público porque está no rexistro xeral, e proceder ao seu cese a petición da mesma, que é o que se acordou hoxe na Xunta de Goberno. Eso é todo, ni non é menor. Así que, se queredes, pois póñome ao voso dispor. Sobre esta última cuestión, o rexistro sabes que é público, co cal a solicitude está argumentada pola propia interesada, a cal se lle agradece o traballo durante todos estes anos e ao cal se lle buscará unha reubicación atendendo a súa categoría profesional e a súa capacidade. ¿Y su puesto, o sea, ahora mismo, cómo sería el proceso? Bueno, pues o proceso é unha petición de la de reubicación que se acepta, se inicia o proceso de cese, hai que comunicalo a Madrid. Normalmente, se fora un cese, en este caso de administración, tería que pasar unha tramitación máis longa porque tería que ser aceptado por Madrid. En este caso é un cese a petición da propia interesada, co cal hai que notificarlo a Madrid e logo miraremos a posibilidade de darlle cobertura, pero nunca será a curto prazo, haberá que agardar. É dicir, hai outra responsable, que é a viceinterventora, que é a que en estes momentos será responsable da área económica do Concello. ¿Y espera que acepte de alguna manera que se retrasen trámites ou...? É que non entendo, perdón. Si iba a afectar de alguna manera mientras no se comunica a Madrid, se va a afectar de alguna manera a área que lleva. As sustitucións, como sabedes, non son automáticas en casos habilitados nacionales. De feito, na Secretaría Municipal había tamén secretario e vicesecretario, que a xubilación do secretario levamos unha importante temporada co vicesecretario que está ejercendo de funcións de secretario. O mesmo vai pasar na área económica. Son áreas sensibles, evidentemente, dos responsables é mellor que un, pero, o Concello de Santiago ten recursos suficientes, tanto en este caso ca viceinterventora, como no seu momento foi o caso co vicesecretario. Dito isto, tanto no caso da Secretaría como no caso
da intervención, evidentemente intentaremos buscar cobertura, intentando non alongar o proceso, aínda que son procesos normalmente reglados, porque son procesos de habilitados nacionais. Unha cuestión sobre outro asunto. Alguna cuestión máis que queráis preguntar sobre o asunto de goberno? A execución da nova estructura na catedral, que era un andamio para as obras? Sí, a ver, o que se concede licencia para a restauración de cuberta do templo, no que ten que ver a actuación na nave principal e no cruceiro da catedral, vale? O que se denega é unha licencia para intervención na cuberta. Por qué? Porque, según me informan en Xunta de Goberno, bueno, hai un informe da Subdirección Xeral de Patrimonio da Xunta que pide, de alguma maneira, unha serie de datos de cálculos de pesos da estructura antes de poder dar a licencia. Entón, mentras non se fagan esos cálculos, non se pode conceder esa parte. É dicir, a denegación está condicionada á propia Subdirección Xeral de Patrimonio da Xunta. O que se concede a outra parte, e mentras supoño que non se presenten os cálculos de pesos da estructura, é unha cuestión de seguridade, creo. Foi o que me explicaron hoxe. Alguna cuestión máis sobre este tipo de cousas? Non? Pois imos aló. Outras preguntas? Vale, quería pedirle unha valoración da polémica sentenza judicial, o grupo conhecido como Habana, das publicacións de onte en Compostela. Sabes isto de que tens que pensala? Como? Sabes isto de que tens que pensala para non ser excesivamente visceral? Bueno, eu creo que o que aconteceu onte nas rúas da capital do país, do conxunto do país e no Estado, reflicte un malestar polo que se entende que foi unha sentenza inxusta, vale? E unha sentenza coa cal chove sobre mollado, cunha situación, bueno, que deriva dunha sociedade asentada no patriarcado que claramente actúa de maneira absolutamente sesgada nas cuestións de xénero, non? Dito isto, eu creo que a sentencia podese acatar. Neste caso, a min personalmente non me gusta decir que se respeta, porque eu creo que non a respetamos moitos e moitas. Podemos acatala porque forma parte da separación de poderes, pero se atendemos aos principios da humanidade e aos principios das penas xustas, non semella que esta sexa unha pena xusta. E, polo tanto, non é unha opinión persoal, eu creo que atende a unha opinión moi mayoritaria, e onte expresouse unha parte dese gran malestar que existe e que xa 8 de marzo nos deu a todas e a todos unha mostra de compromiso e de civismo por unha sociedade máis xusta en cuestións de xénero a todos os ámbitos, como foron as múltiples movilizacións, non? Eu creo que onte, bueno, con esa sentencia fíxoselle un dano importante á separación de poderes e a xustiza no conxunto do Estado. Evidentemente, non queda outra que acatala e que agardar polos recursos pertinentes, pero tamén é innegociable o malestar de moitísimas mulleres e moitísimos homes no conxunto do Estado e neste país. Por que se lle fai un dano importante a separación de poderes? Bueno, porque eu creo que ato de agora debe ser a primeira vez na historia que hai manifestaciones multitudinarias por unha sentencia judicial, convocadas en apenas horas e sin ningún tipo de medios, non? Eso claramente reflicte un cuestionamento, en este caso, dunha actuación judicial. Eu non sei se hai antecedentes históricos nas últimas décadas sobre que milleiros de homes e mulleres saian á rúa nunhas horas despois dunha sentencia, non? Creo que non, Eso debería facer reflexionar os cales a emitiron de cal é o malestar existente nas reivindicacións das mulleres contra as violencias machistas e nos prezos que hai que pagar. Iso intentándonos non ser visceral. Racionalizar a náusea, que é o que nos toca agora, a moitas e a moitos. Sobre o tema? Sí, sobre o que queirades.
intermodal. Sí, ¿qué querés saber? La Xunta ha culpado al gobierno local de bloquear la autorización del convenio para la firma de la pasarela. No se puede explicar. Resúltame difícil explicar cousas que nin eu mesmo me podo explicar a mí mesmo. A ver, bueno, sabedes máis ou menos como é a cuestión, non? É dicir, a Xunta de alguna maneira fai dunha cuestión administrativa que eu entendo que é menor, bueno, pois unha instrumentalización, neste caso política, con filtración mediática e buscando culpabilización en algo que eu creo que non deberá ter traducción política e que incluso dentro do punto de vista administrativo, despois de 10 anos nunha administración local, costame entender. Vale, este Concello ten consignada no orzamento, que é único en vigor do ano 2018, as cantidades para iniciar a licitación e nun compromiso plurianual, que é unha cuestión dunha proxección a futuro que non está consolidada porque hai que aprobar os orzamentos no seu momento. Pois contempla tamén unha serie de partidas onde hai unha rata nunha anualidade, non? Bueno, porque hai unha rata nunha anualidade? Porque foron moitos os borradores que pasaron para saber o reparto de custos e debeu figurar nunha anualidade pois unha cantidade dun borrador anterior. Bueno, dito isto, eso é o que xustifica que a Consellería de Obras Públicas pois busque unha culpabilización ao Concello depois de que o Concello certificara que hai fondos no 2018 e despois de que eu mesmo, despois de conversas coa conselleira, enviara unha carta de compromiso dicindo que esa errata na anualidade de 2019 se iba a subsanar. Entenderedes que é unha fácil subsanación, non estamos aprobando ningún orzamento, unha proxección. Bueno, pois esa é a explicación que eu todavía non entendo ben, porque o Consello de Ministros aproba e a Xunta non pode impulsar e nos culpabiliza a nós, e dá a sensación de ter xa un guión precociñado, non? Hai uns días sale o portavoz do Partido Popular urxíndonos a facer un pleno extraordinario antes do pleno ordinario, logo xurde isto, o cal eu falo ca conselleira e lle dou resposta cunha carta de compromiso e se me di que non vai haber problema, pero eu creo que xa estaba todo escrito. De repente hai que buscar unha culpabilización no Concello de Santiago de Compostela. Bueno, nunca vin isto en 10 anos na administración local. Entón, sí, é certo que hai malestar polo feito, que me parece anecdótico. A Intermodal non corre perigo. Se a Xunta quere que subsanemos esa anualidade, levarase a pleno a ser subsanada na maior brevedade posible. E nos tramitaremos tamén ao longo do mes de maio, evidentemente, a aprobación do convenio do Consello de Ministros. Non pasará de maio sin que o tema este aprobado e resolto por parte do Concello e será antes do pleno ordinario. Dito isto, o demais todo resultame sorprendente. Sorprendente. Non sei, eu creo, decía yo onte a consellera nunha carta, que este tipo de cuestións só me pasan con esta consellería. Esta fiscalización permanente, esta traducción dos feitos administrativos en cuestións políticas, este saber que cando a consellera te envía unha carta e que a carta xa está na prensa, é dicir, esta mínima lealtade a hora de xerar un espazo de traballo para traballar conxuntamente, só me pasa coa consellería. Curiosamente, a consellería que antes foi dirixida polo portavoz actual do Partido Popular e co equipo que antes tiña o portavoz actual do Partido Popular no Concello de Santiago. Bueno, non sei, debo ser da vella escola, a pesar de solo ter 43 anos. Da vella escola de entender que as institucións teñen que ir máis alá das posicións partidarias, estamos obrigadas a xerar un clima de confianza e de un clima que nos permita vehiculizar os proxectos. Nos estamos cansados de poñer a outra meixela continuamente con esta consellería. Cansados de que se nos cuestione se non vamos a chegar, de que se faga traducción política a cualquier procedimento administrativo, de que se busque unha cuestión que eu entendo que é absolutamente menor, e o digo xa cunha experiencia na administración local, e sobre a cal hai compromiso do propio alcalde que se me pide para logo colocar este guión preestablecido. Bueno, dá a sensación de que está todo guionizado, non? Que o que interesa é xerar esa conflictividade e dito todo isto, quero decir que os proxectos van a seguir adiantes na cidade, que a Intermodal non se vai a parar, que todos temos consignación de fondos, que nós temos un orzamento en vigor no 2018. Curiosamente, o Goberno Central non ten nin orzamento en vigor no 2018.
que non só temos consolidado, que poderemos ver se vai haber orzamento no 2019 ou no 2020, pero que por unha errata nunha proxección que non é nin documento consolidado se culpabiliza un concello da tramitación, da obstaculización. E como fan con Ourense e caso intermodal, que leva sen aprobar os orzamentos en toda a legislatura. Non sei, son cuestións de sentido común, O que máis me molesta é que esta semana eu me puxen ao servicio incluso da conselleira, porque se iso dixera un problema, de enviarlle toda a documentación, os certificados, a carta de compromiso da alcaldía, e creo que perdín o tempo, porque creo que a carta xa estaba escrita de antes. Bueno, pois vale. Pa outra vez, aforramos enerxías. Entón, cando vexas chegar a calquer chamada a conselleira, xa miras a ver por onde charreabolan a nova polémica mediática. Si funcionamos así. Esta cuestión do que comentou o outro día na visita na variedade... Si, levábamos falando toda... Justamente foi enviada o mesmo día. Non, levábamos falando a semana, ela me di que había esa cuestión, eu lle digo, bueno, pues será unha errata nunha anualidade, nos certificamos o 2018, que o orzamento en vigor, correxiremos eso, pero además chamando unha carta de compromiso á alcaldía e da oficina orzamentaria que eso se correxirá. Bueno, con eso non vai haber problema. Bueno, falamos esa semana, pero que a carta chegue ese mesmo día ás 9 da noite, que nós traballamos aquí moitas horas, ás 9 da noite, home, se hai algunha recepción, sí, pero normalmente non está. Non sei. Es que da igual. No, eu o que quero é ir ao importante, porque a veces eu creo que perdemos a perspectiva, non? Antes milleiros de persoas se movilizaban en Santiago por cuestións importantes, a cidade está noutras claves, e a veces me cuesta explicarlle a xente estas dinámicas. Son moi cativas as dinámicas. E eu creo que teñen pouca rentabilidade política, se o que buscan é desgastar unha posición de goberno municipal dende outra institución, cando non somos leais cas outras institucións, é moi cativo todo. O portavoz saindo uns días antes, a que era a súa número 2 e era a conselleira mandando continuamente cartas, e todo moi cativo, Non pode haber amor se non hai un mínimo de confianza, vale? Dito isto, somos profesionais, e polo tanto, bueno, nos levaremos o que a Xunta pide. É dicir, a idea é, e un pouco por aclarar que cando a intervención fiscalice, porque non só vamos a levar a corrección desa proxección, levaremos tamén o propio documento aprobado no Consello de Ministros para aprobar, non? A idea é convocar, a semana que ven, digo convocar, non celebrar, convocar, poder fiscalizar e convocar o pleno. Serán nos vindeiros días, antes do pleno ordinario. Subsanar iso e non nos vamos a quedar sin intermodal, a intermodal vai se facer ao pesar de algúns e de algunhas, non se preocupe, non sei. Alguna cuestión máis despois desta terapia colectiva? Non? Bueno, pois nada.